Celebráronse un ano máis, e xa van 10 edicións, os premios Bacelos de Prata convocados pola Asociación Álvaro das Casas. Don Xosé Carballido Presas deulle a benvida aos asistentes que acompañaron as adegas premiadas. Nesta casa grande do Sulloa, que foi recuperada do esquecemento e rehabilitada con moitísimo cariño polo seu actual propietario, don Cándido Vázquez Mosquera, tamén membro da asociación, foi donde se creou a Unión de Colleiteiros do Ribeiro do Abria, o AUCRA, sendo precisamente anfitrión don Álvaro das Casas Blanco, morador deste pazo. A UCRA nacía para modernizar as técnicas de elaboración do viño, velar pola súa calidade, loitar contra as actividades fraudulentas dos comercializadores que se amparaban no bo nome do Ribeiro, procurar espacios para a súa comercialización e identificar os viños coa cultura e coa lingua galega. O propio don Álvaro das Casas deu exemplo etiquetando a súa marca no noso idioma. E isto sucedía en xaneiro de 1936, polo que a vida desta Unión de Colleiteiros foi efémera por mor do levantamento militar dese ano, e o galego sería levado ao esquecemento nos seguintes 40 anos. Pero ese esforzo de don Álvaro das Casas e daquele grupiño de colleiteiros non foi baldío. Recollendo aquela ilusión, nace a asociación que leva o nome de Álvaro das Casas, que institui o Premio Bacelos de Plata como recoñecemento a aquelas adegas que utilizan a lingua galega como elemento vehicular na súa actividade empresarial, nas etiquetas, na publicidade e, como non, na súa relación diaria e cotiá. Don Avelino Muleiro García, presidente da Asociación Álvaro das Casas, aludiu na súa intervención as vicisitudes do sector vitivinícola, felizmente superadas polo entusiasmo duns adegueiros por identificar os seus viños coa identidade o tempo que melloran a súa calidade. Estamos aquí reunidos para celebrarmos a 10ª edición dos Premios Bacelos de Prata, conseguindo desta maneira un decálogo de galardóns que representa todo un éxito organizativo e un reto de superación da Asociación Álvaro das Casas. En momentos tan difíciles para a cultura, en consecuencia tamén, para poder desenvolver iniciativas individuais e colectivas, esta asociación vai logrando esquivar os atrancos e superar cada vez máis as contrariedades sociolóxicas do momento para festexar un ano máis a entrega destes galardóns. Isto, porén, non sería posible sen o apoio e a colaboración da Consellería de Cultura, que apoia esta iniciativa recoñecendo o importante labor realizada pola Asociación Álvaro das Casas nas terras do Ribeiro durante máis de 10 anos. En tempos no que o frío moral conxela o espírito e fai acto de presenza o comunitarismo, nacido precisamente como crítica moral do liberalismo, e que se ve como seu sucesor despois de tanto tempo de reinado, temos a impresión de que a sociedade empeza a cambiar de rexistro nas súas tendencias políticas e sociais, dando síntomas evidentes dunha certa aproximación ao comunitarismo. Unha das características destes novos tempos é o cooperativismo, que aglutina esforzos para lograr metas máis exitosas entre os seus membros. Pois ben, ese espírito cooperativista actúa nos adegueiros de Galicia desde hai moito tempo. E a evidencia témola aquí nun dos galardóns que entregamos esta mañá, os 15 socios de terra da Sorei. Vese xa que logo, como ese sector leva tempo actualizado, é acordo cos tempos. Desde esta Ágora Ribeirán queremos aproveitar esta celebración para propagar os 4 ventos a bagaxe dos valores rexistrados no que facer cotián en a actividade profesional dos nosos galardonados. Hoxe día de pregoar a toda a sociedade galega os méritos indiscutibles desta xente traballadora que con afouteza, profesionalidade e non pouco risco apostaron pola tradición do viño que produce a nosa terra
é que colleiteiros e adegueiros das denominacións de orixe de Monterrei, o Ribeiro, Rías Baixas, Ribeira Sacra e Valdeorras colocan en todas as partes do planeta. O sector vitivinícola galega encabeza, sen ningunha dúbida, a avanzada do emprendedor agrícola e industrial deste país, ao ser capaz de adaptarse e reinventarse constantemente sen perder os seus sinais de identidade. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro estivo representado polo seu vicepresidente, don José Felicísimo Pereira. Os bacelos de prata que se veñen dando todos os anos pola Asociación Álvaro das Casas, os viños etiquetados en galego, sabemos que son un acicate para que as adegas se reafirmen na súa identidade e que a difundan alá onde cheguen os seus viños. No Consello Regulador do Ribeiro comprácenos que sexan só viños contraetiquetados, por si a lingua é un factor inequívoco de identidade, no caso dos viños, o máximo factor de identidade é a precinta, xa que o único ribeiro que existe é o que vai con contraetiqueta. Nas anteriores edicións foron premiados cos bacelos de plata adegas e adegueiros das distintas denominacións de orixe. Viños todos de excelente calidade, pois queremos ligar ese premio á calidade para presumir de nome e presumir de viño. Nas primeiras edicións, un escaso número de adegas eran sometidos á avaliación do xurado. Desta volta, como xa dixen antes, preto de 200 adegas e alrededor de 250 marcas visten con orgullo unha etiqueta en galego. Nunha difícil elección, o xurado tivo que premiar a dúas delas. Queremos facer extensivo este recoñecemento a todas elas, pois a semente prendeu en terra fértil e só falta que agromen 1000 primaveras máis. A continuación, doña Carmen Pérez Vaquero, como secretaria do xurado da Asociación Álvaro das Casas, dá lectura á acta. Cando eran as 19:30 horas do día 31 de outubro de 2014, reuníanse no Pazo do Sulloa, en Esposén de Ribadavia, os membros do xurado da 10ª edición dos premios Bacelo de Prata. Don Amelino Muleiro García, presidente da Asociación Álvaro das Casas, don Xosé González Martínez, presidente do Foro Peinador, don Cándido Vázquez Mosquera, membro da Asociación Álvaro das Casas, don Xosé Carballido Presas, coordinador xeral da Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros e membro da Asociación Galega de Catadores, don Celso Domínguez Domínguez, colleiteiro, e actuando eu mesma de secretaria de xurado, que logo de deliberaren sobre as propostas presentadas acordan conceder os premios Bacelos deste ano ás seguintes adegas. Adega Arco da Vella, propiedade de don Benito Eladio Rodríguez Fernández, de Beade, da denominación de orixe Ribeiro, pola utilización da lingua galega na etiquetase e publicidade dos viños brancos Martín Gonzalo e Torques do Castro, así como o seu singular Tarabelo, tinto embellecido en barrica de carballo galego. Considera o xurado que aposta pola recuperación das castes brancas Treixadura, Lado, Torrontés, Godello e Loureira e tintas Caíño Longo, Sousón, Ferrón e Mencía, elaboradas nunha adega que recupera a arquitectura clásica e popular galega e que foi capaz de armonizar bellos sabores cos métodos e tecnoloxías máis actuais, que deron como resultado uns viños coidados e de excelente calidade que é así como os aprecian os consumidores e consumidoras entendidos na arte de converter a uva nun produto de elaboración tan especial. E a adega Terra de Asorei, das denominación de orixe Rías Baixas, da subzona Val dos Agnés, resultado da unión de 8 adegueiros de longa tradición vitivinícola e que desde o primeiro momento utilizaron o galego como lingua vehicular tanto nas etiquetas como na publicidade dos seus viños, porque, segundo as súas propias palabras, o galego é a lingua de uso normal entre os distintos socios da adega. Desta unión saen grandes viños como Terra da Sorei, Pazo Torrado e Nai e Señora, vinificacións monovarietais de Albariño introducidas nos mercados máis selectos pola súa calidade. Considera tamén o xurado a importancia que ten o feito de constituirse como sociedade cooperativa no camiño de evitar a excesiva atomización do sector nun mercado tan competitivo. A adega Arco da Vella é un proxecto que nace co fin de recuperar unha adega familiar respetando os volumes construídos existentes, utilizando a pedra e a madeira como materias clásicas na arquitectura popular, para ubicar no seu interior unha adega dotada tecnolóxicamente da maquinaria e do equipamento máis punteiro.
Está situada en Beade e constitúe un proxecto familiar que retoma a tradición de xeracións recuperando vellos sabores con métodos e técnicas moi actuais. A parte das marcas xa indicadas, Martín Gonzalo, tinto e blanco, e Torque de Castro, blanco, teñen tamén ese riquísimo, exquisito Tarabelo, tinto en barrica, e ademais elabora tamén un precioso aguardente embellecido baixa marca o Carón do Lume. Chamamos a don Eladio Rodríguez, xerente da bodega, que en representación da adega Arco da Vella recollerá o premio Bacelo de Plata de mans de don Felicísimo Pereira, vicepresidente do Consello Regulador. Para min é un orgullo haber recibido este premio, porque, desde logo, estamos nun foro que é un principio do engracemento das nosas cousas, todas en conxunto, pero sobre todas do agro. O Ribeiro, un sitio cunha entidade asombrosa desde os tempos dos castros, porque hai pensar que aquí había centos de castros. Realmente en todos os povos había centos de castros. Eu quero falar da crenza, porque todo nace da crenza. Todo o que ainda hoxe facemos e recibimos forma parte da crenza. No mundo castrexo, os nosos deuses, o deus Luce, o Hades, o Nuaden, o Ecoine, aquel cabalo fantástico branco que andaba penedo en penedo, facía unha cosmovisión da vida dos castros. Todos os castros eran aldeas, 32.000 aldeas, hoxe nacen daqueles castros dos nosos antepasados. Ese mundo transmitiu, veu o romano, todos os seus deuses, todos os seus de fantasía, o seu Marte, a súa Venus, etc., do seu panteón, que o noso mundo da mitoloxía é un mundo extraordinario. O que pasa é que non é tan conocido porque non tuvo un respaldo da letra que o pudese traer hasta nós como tuveron o mundo grego ou o mundo romano. Por tanto, este é un foro onde podemos propagar e, por tanto, ir transmitindo o que nós somos, un mundo intenso que se vive aquí no Ribeira, que se ten que recuperar, os povos teñen que volver. Aquí ten que vir a xente das cidades os domingos e ten que dicir, vamos ao Ribeiro ou ao Salnés, do noso amigo, vamos ali a pasalo ben, a tomar viño, a convivir co territorio, coas persoas, a ser felices. E termino con uns versos dun poeta ben conocido de min desde fai tempo, referido ao Ribeiro. Que di así: o val, tolo da Anguria, rexurde en escadas de fumo. Febreiro arrecende a mimosas amarelas. Postes de pedra mostran a xénese mobre dunha bisbarra. O Ribeiro é un cento de testas buligando nun adeus. É unha ringleira de laios tanxidos por estrelas xornaleiras. As árbores, as pedras, os homes somos eiquí líquidos, reluentes esqueiros dunha cultura terecida, detractores de outra inservível que nos formigueiros urbáns nos queren impor. No ar choutan as ideas individuales, átomos históricos dunha terra tixeirata repleta de fogo íntimo, onde as maus pregan a un deus ondeante e os coronos e as fiestas estruturadas e xerarquizadas cheiran as raíces dun novo home. A adega Terra da Sorei é o resultado da unión de adegueiros da comarca do Salnés pertencentes á denominación de orixe Rías Baixas, unidos nesa empresa co obxectivo de producir viños 100% albariños de gran calidade. Con 70 hectáreas de viñedos propios, viron o paso da empresa familiar á profesional, elaborando 3 albariños propios: Terra da Sorei, Pazo Torrado e Nai e Señora. A empresa está localizada no Salnés, na fermosa vila de Cambados, capital do Albariño, donde os seus socios aportan a experiencia e a tecnoloxía produtiva máis innovadora cunha alta capacidade de produción. Os seus viñedos, cunha idade media de máis de 20 anos, están localizados no Val do Salnés, nas Rías Baixas,
unha das principais comarcas vinícolas de Galicia, con un clima privilexiado de influencia atlántica, con temperaturas suaves e xenerosa pluviosidade sin exceso. Chamamos a don Roque Durán, presidente da Adega, que en representación da Adega Terra da Sorei recollerá o Premio Bacelo de Plata de mans de don Xesús Vázquez Abad. Terra da Sorei é un produto do país. Como tal produto do país, pois nos apostamos por algo que a normalidade, a tranquilidade, o gozar, e para nós, o decía aí no reconocemento, nas nosas reunións, na nosa vida cotidiana, pois nos expresamos en galego, con normalidade, e consideramos que a empresa, o mundo da empresa e o mundo da comercialización é como algo normal, e o expresamos en galego desde as nosas actas, desde a nosa publicidade, desde as nosas etiquetas. Ademais, por iso que nos estamos contentos porque se premia a normalidade, o que ten que ser cotián. E nos, ademais, se algo nos sentimos orgullosos e si nos gustaría transmitir en todos os foros, é que ademais estamos facendo algo que dicían aquí unha cooperativa, non somos algo máis difícil. E unha das persoas que me inspirou isto é unha persoa que acaba de morrer, que foi meu pai, que era en no mar e na terra había algo que lle chamaban as irmandades. Pois nós somos unha irmandade de 8 adegas que no ano 2007 nos demos conta que para competir no mundo, que nos demos conta en 2006-2007 que o mundo estaba cambiando, pois que nos tiñamos que unir e que se nos uníamos podíamos no mundo que veña despois, que está a punto de nacer agora, estar vivos, seguir como galegos e económicamente estar activos. E de aí nace esta agrupación de empresas familiares que estamos aí. E tamén hai que traballar como hoxe se traballa, con criterios de calidade, excelencia e saber facer traballo en común. Eso é Terra da Sorei. Onde está o noso mercado? O noso mercado actualmente é internacional. Nos vendemos máis, por suposto, máis fora de Galicia, máis fora de España que aquí. Nos temos o orgullo de ser unha peza máis dese gran clave e nos estamos vendendo as nosas marcas, por exemplo, en Estados Unidos, o que máis vendemos, que o noso principal mercado é Pazo Torrado. En Inglaterra estamos vendendo en Inglaterra, Alemania e Bélxica Terra de Sorei. En Escocia, en Irlanda, nai e señora e tamén Terra de Sorei. En Xapón, nai. En Australia, facemos ventas puntuales a Australia, que nos alegra moito pensar que para ali van 4.000 botellas, ainda que sean 4.000 botellas, pois, de Terra de Sorei. E en Suecia. É dicir, estamos, o que antes aquí explicando, cando unha botella, cando alguén bebe, porque beber viño é algo máis que beber, é unha cultura, é un xeito de entender a vida. E a xente é tema de diálogo, pois, eu estou pensando non só en nós estamos exportando, tal, temos esa presencia, pero, por exemplo, en Estados Unidos, o albariño se vende máis de 3 millóns de botellas, ou 4 millóns de botellas. Pois hai 12 millóns de estadounidenses que todos os anos dará tema de conversación ao albariño e están conocendo a cultura galega, o país. Se preguntarán, e temos que explicar que aparte dun país que eles o teñen moi claro, que Irlanda, somos outro país atlántico, que somos Galicia. Decía Roque que non se explicaba por que ten tanto éxito en Estados Unidos o viño etiquetado en galego. Eu creo que é moi fácil, porque por fin entenden o que están bebendo. Pechou o acto o conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, don Xesús Vázquez Abad.
Antes de nada, quixera darlle as miñas grazas máis sinceras á Asociación Álvaro das Casas e nomeadamente ao seu presidente, don Avelino Muleiro García, por convocarnos tan amablemente a este acto de entrega da 10ª edición dos Premios Bacelos de Prata que se entrega neste Pazo do Ulloa de Esposende, nas fermosísimas e para mí tan evocativas terras do Ribeiro. Quero ademais que a miña gratitude se estenda aos demais membros do xurado dos premios deste ano, un traballo o seu que fala ben as claras dun compromiso patente coa lingua e coa empresa de Galicia. Un sector empresarial tan relevante en Galicia como o vitivinícola decidiu hai xa algúns anos lanzar os seus produtos aos mercados etiquetados en galego. Grazas a esta iniciativa empresarial que seguiron un non pequeno número de empresas do sector, o galego está presente nas mesas de fogares e restaurantes de medio mundo, como xa ben se dixo aquí. O feito non carece de significado. Os colleiteiros e adegueiros de Galicia reafirmaron deste xeito o seu compromiso con a terra que ten na lingua o máis acabado e vizoso dos seus froitos e ao mesmo tempo confirmaron a idoneidade da lingua galega para poñer os seus produtos no mercado. Demostraron así o xa sabido, que a lingua galega, lonxe de ser un atranco para a actividade comercial, constitúe un valor engadido para as empresas que decidiron incorporala á súa estrategia de vendas ou máis aínda, que apostan por ela como elemento integrante da súa imaxe empresarial. Dito noutras palabras, en Galicia a lingua é un factor non carente de importancia para os consumidores á hora de decidirense por un produto ou outro dispoñible no mercado. Isto é o que din os estudos realizados sobre a materia, que conclúen que se trata dun vantaxoso recurso de diferenciación da competencia e así se desprende do feito de que paulatinamente cada vez máis comercios e empresas, algunhas delas de carácter multinacional, elixen a lingua propia de Galicia como estrategia comunicativa cos seus potenciais clientes. Saben os adegueiros de Galicia que o público actual máis exixente require cada vez máis maior calidade, autenticidade e pureza nos produtos que consome. A lingua, deste xeito, estáse a presentar como un elemento máis que ratifica a denominación de orixe. Velaquí temos conxugados tradición e calidade, compromiso cunha terra e modernidade empresarial. Estes son, sen dúbida, os criterios que as empresas que conformaron o xurado desta 10ª edición dos Premios Bacelos de Prata tiveron en conta a hora de se decidir a premiar a adega Arco da Vella, radicada nesta paradisíaca rexión ourensán que recibe o nome do Ribeiro, e máis a adega Irmandade Terras de Asorei, empresa sentada no deleitoso e vizoso Val do Salnés. Estas dúas empresas levaron nomes propios, os dos seus propietarios, don Benito Eladio Rodríguez Fernández, no caso do Arco da Vella, e tamén os dos 15 adegueiros que xuntos erixiron con éxito a adega a Irmandade Terras de Asorei. Vayan para eles os meus máis sinceros parabéns polo premio que reciben hoxe, tamén a miña máis sentida gratitude. Gratitude a todos vostedes por entenderen que estar radicados nun territorio implica asumir unha responsabilidade social con el que neste caso concreto consiste en crear riqueza, en basear a actividade empresarial na secular tradición vitivinícola do país e en considerar que a lingua propia de Galicia debe poder ser vehículo para o negocio e peza importante no proceso de pasarmos con éxito da tradición á modernidade. Parabéns ás adegas premiadas e moitas grazas a todos vostedes que están en esta importante festa da empresa e da lingua. Tomo a palabra e espero que a asociación o ano que ven convide tamén o conselleiro, neste caso de Economía, unindo empresa, cultura e lingua. Eso sei, creo que esa tes de por vida, neste caso, as todas palabras, este doble traballo de seguir presentando estas seccións. Gracias a todos e moitísimas grazas.